知道。 Desde as forzas do sistema e desde o sistema mesmo tamén hai unha vontade de demostrar que non hai posibilidades reais de cambio. É dicir que desde o control tamén incluso dos medios de comunicación eu creo que hai unha vontade de facer ver que as alternativas non son alternativas. É dicir que eu creo que iso é un elemento que o millor separa a situación actual con respecto ao pasado e é que hai moita xente que é antisistema pero antisistema no sentido de que non confía xa no sistema porque lle fan ver que só este modelo é posible, entón dimpois pues, a min desebórrenme, pero tampouco me apunto a nada máis. Pero todo o control dos medios de comunicación na era da internet. Hai moita xente que non anda informándose a través dos medios de internet, eu creo. Ah, pero que xente... o que máis pero... a xente o que se apunda a, a píldoras anecdóticas que lle chegan a través dunha mensaxe na rede pequena, pero eso non construe tampouco esa... un referente político organizado. Pero esa xente tampouco busca alternativas a a xente, digamos, que se, a xente que, que se informa polo Ola, bueno, a xente que se informa polo Ola, xa ve a, xa ve a Corina, etc., etc., a xente que se informa polo Ola non busca tampouco ningún tipo de alternativa política. O que quero decir é que na xente que se informa por internet tampouco está erguendo ningún tipo de alternativa política. Para mí é o que me parece, é o que me parece negativo. E non. Pero eu, eu tería en conta unha cousa un poquinho alén de todo isto, non? Quero dicir, unha cousa é desde o meu punto de vista, o aparato informativo, informemos, pues, pois, dando o cantazo, eh? dando o cantazo. É dicir, eu cito como exemplo neste momento o programa que votaron na televisión pública, na TV1, por tanto, a noite da renuncia do Papa, escandaloso absolutamente, quero decir, desde o meu punto de vista. Eh? Ali había unha xornalista, entre outros, da COPE, e era la progre del asunto. Non teño máis que engadir. Entón, claro, nos, eu polo menos entendo que unha boa parte da, digamos, do control sobre os medios de comunicación e sobre moitas máis cousas, dependendo quen o faga e como se faga, forma parte da democracia pendente, non? Por eso estamos en contra, bueno, supoño que todas e todos os que estamos aquí, por eso estamos en contra da sanidade privada, de que se privatiza a sanidade, de que se privatiza a educación, de que se privatice eh, no. el mundo mundial. Non é no no? Se a maioría no da no. xente. Nos temos que ter en conta aí que, evidentemente, ahora mismo, hai grandes empresas de comunicación, grandes grupos e, en consecuencia, grandes lobbies, vale, que conducen a construción dun de determinado imaginario colectivo. E isto é moi importante, se si nos, si nos paramos a pensarlo ben, porque non é que condicione o voto da xente, que isto finalmente non deixa de ser a punta dun iceberg e que condiciona as actitudes da xente ante a vida misma. E claro, isto é tremendo. Entón, vamos a ver, eh, en ese sentido, creo que os medios de comunicación grandes, eh, estou falando sempre dos grandes, están funcionando como empresas, teñen unha liña editorial, teñen unha serie de estrategias para sacar os seus beneficios económicos, políticos e sociais, por certo, e por ese motivo pois eu entendo que aí hai como un compromiso e unha falta de responsabilidade tamén no sentido de que evidentemente os medios de comunicación públicos debían ser un servicio público e os medios de comunicación privados debían de estar unha amiga máis controlados desde o meu punto de vista eh? Eu creo que vale. hai un a ver, efectivamente un proceso de construcción por entendernos dun discurso interpretativo dominante non? No caso do Estado español, que se asentou moi, moi solidamente, iso que chamamos a cultura da transición, eh, deixou, digamos, un, foi unha, unha auténtica formación política para os cidadás. A sacralización da idea de consenso, por poñer un caso que é típico, establece que a única fonte de legitimación democrática que procede do consenso. Non? Por outra parte, a retórica nos dica a democracia é o mellor sistema político para pa expresar a diferenza, polo tanto, para expresar o disenso. Non? E eu creo que eh, aí efectivamente se foi asentando unha forma de entender o xogo democrático no Estado español que couta moitas posibilidades. O que apuntaba Pereiro é certo, eh, a xente compra o discurso global ou interioriza de alguma maneira e non busca eh, eh, e, e ten unha dificultade porque por que sigue, a pesar de todo, reiterando a súa lealdade a estes partidos ou aos partidos dominantes? Sencillamente, porque non hai susti elementos sustitutivos que gocen ainda, digamos, da suficiente, suficiente masa crítica para expresarse. es decir se sigue consumindo bipartidismo, basicamente, porque as outras alternativas teñen enormes dificultades incluso para presentarse. Iso ten que moito que ver co discurso... E eh, y, y un problema de credibilidade tamén. Si, sí, pero un problema de credibilidade, pero hai moitas cousas que eh, enardecer sí, claro, el, o carácter sí. eh, de ser forza de goberno, sí. que, eh, si, o, o carácter de o dixo Rajoy de estrafalario, ese es, es eso, alternativas, eu creo que na sociedade civil existen alternativas e coa unha parte de de unha nova cultura emerxente que estaba tendo agora precisamente e eh, forma parte, digamos, do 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 mundo novo que se enxerga ¿no? Pero eu creo que efectivamente eh esa construcción de, digamos, do discurso dominante, non é só a cuestión dos medios, cuestión dos medios, cuestión dos propios partidos políticos, o construir a escola dun modo moi, moi significativo tamén, non? E eu creo que en este debate, pois, de alguma maneira, é un dos poucos das, das vías novas, non? É que, curiosamente, para crear a democracia, eh, na situación actual, o que debemos facer é generalizar o disenso, claro. evidenciar que o que está enfrente non é o noso modo de representarnos, non é o noso modo de tomar as decisións, non é o noso modo de sentirnos formando parte dunha de unidade deste Estado, como membros de nacións distintas, non é o noso modo de sentirnos representados nas nosas identidades sexuales, etc. Eu creo que, en gran medida, temos unha democracia que se construiu e acabo sobre a base do consenso e, de alguma maneira, eh, temos que avanzar na construcción de forzas de disenso.